A través dun bando informativo, o Executivo boirense informou que nin o Concello nin a Comisión de Festas van organizar, como xa acontecera o pasado ano, ningunha actividade festiva para ese día e non se permitirá tampouco a instalación de postos ou atraccións no recinto. Si se manterá a actividade de actos relixiosos, seguindo sempre as medidas decretadas polas autoridades sanitarias para o control da situación epidemiolóxica. Prohibimos acampada e actuacións lúdicas na romería de San Ramón. O que si únicamente que vai haber son as misas de todos os anos que empezan desde as 8 da mañán hasta a 1 da tarde e, a medida a tomamos pola situación do COVID. Sabemos que é un sitio onde a mocidade todos os anos vai de acampada, onde se producen moitísimos botellóns e queremos evitar que se produzca ese tipo de situacións, máximo na situación en que estamos. Si é verdade que foi un verán onde tuvemos moitas actividades, pero foron actividades sempre controladas, onde se controlaba o aforo, onde se controlaba a xente, pero, por precaución en San Ramón, temos ese medo co tema das acampadas e os botellóns, por eso decidimos tomar esa iniciativa. Ademais, para evitar ese día as aglomeracións de xente na contorna da ermida, intensificarase a vixilancia para evitar que se produzan xuntanzas entre persoas non convivintes. O que vamos a facer previos días, sobre todo fin de semana antes de San Ramón, vamos a incrementar a vixilancia por parte da Policía Local, tamén xa falamos ca Guardia Civil tamén para que nos apoyen nesa vixilancia e evitar estas situacións, non?